O Goberno Municipal manifestou na Xunta de Área de Servicios Sociais que tivo lugar esta mesma mañá a súa intención de pechar o Centro de Información Municipal ás Mulleres e proceder ao traslado das súas 4 traballadoras ao segundo andar do edificio municipal da Praza de San Martiño, alegando que onde se sitúa a sede actualmente ten pendente de acometer obras para a eliminación do garradón por un importe aproximado de 200.000 euros. O executivo de Gonzalo Pérez Jácome advirte que ditas obras non se van levar adiante porque non se trata dun edificio municipal. No día de hoxe vimos de coñecer o peche e desaloxo do Centro de Información Municipal á Muller por parte do Goberno de Jácome e dende o Grupo Municipal Socialista o primeiro que temos que manifestar é que é unha auténtica aberración e unha afrenda política sen precedentes porque estamos a falar dun servizo chave, dunha infraestructura moi importante para esta cidade que bota o seu peche simplemente coa excusa de que non queren realizar unhas obras para a eliminación do gas radón nesas dependencias. Estamos a falar de igualdade, estamos a falar da loita contra a violencia de xénero e isto, sen dúbida, non se pode permitir. As preguntas das socialistas respondeuse que o traslado vaise facer esta mesma semana, pese a falla da idoneidade e da garantía imprescindible de confidencialidade das novas instalacións para atender as persoas usuarias, maioritariamente mulleres vítimas de violencia de xénero ou en risco de exclusión. Tampouco existe ningunha alternativa por parte do Executivo de Jácome de reubicación para a continuidade do programa de conciliación Coeduca. Exiximos ao alcalde e a súa concelleira de Igualdade que reconsideren esta decisión e que paralicen ese traslado das traballadoras do CIM á Praza de San Martiño, edificio municipal da Praza de San Martiño, porque cremos que non se garante nin a confidencialidade nin a privacidade das persoas usuarias, precisamente colectivos tan sensibles como vítimas de violencia de xénero e mulleres en risco de exclusión social, e tamén que paralice este traslado porque con el, a día de hoxe, non existe ningunha alternativa para manter unha nova ubicación para o programa de conciliación Coeduca da propia Concellería. Tamén rexeitan desde o Goberno Municipal o xeito de desatenderse dos minutos de silencio que se realizaban diante da Casa Consistorial e que desde o mes de agosto, co novo mandato de Jácome, deixaron de convocarse sen ofrecer calquera outro tipo de manifestación que amose o rexeitamento institucional contra a violencia de xénero de forma periódica, máis aló do 25 de novembre ou o 8M.